Sí, sí. Como sempre. Boa tarde. Damos inicio ao pleno ordinario do mes de agosto. En primer lugar, a aprobación da ata da sesión anterior. Sí. O segundo punto, festividade local el 2025. Na proposta que está dictaminada pola comisión correspondente, vale, con carácter desfavorable. Podías decirlo para que a xente se entere. Sí, son San Xoán e a Merced. Vale. Votamos. Ben, Votos a favor? vale. O punto 3, dar conta período medio de pago do segundo trimestre de 2024. Relación de conta, intervención. Alguma intervención? Vale. O punto 4, no importe, diminución, retribución contratista en virtude do novo prezo do custo de tratamento RSU exercicio 2024. Tamén a proposta foi dictaminada pola comisión de Facenda, favorablemente. Alguma intervención? Si, nos neste punto imos absternos, igual que fixemos pois cando veu a proposta no mes de xullo, por unha cuestión con respecto a concesionaria, pois por a cuestión de que nos consideramos que por parte do goberno teñen que exixir cumplimentos que neste momento non se están dando. Si sabemos que hoxe aquí o que se trae é esa variable que faltaba que veu no mes de xuño, pero índonos un pouco máis a fondura do que é a cuestión con Valoriza, entendemos que neste momento, e vostedes o saben, non se está cumplindo o prego de condicións, co cal nos o que lle exiximos a este goberno, igual que vostedes o exixían cando estaban na oposición, é que fagan a empresa pois cumprir co contrato, que fagan o seguimento e que fagan o control e que poidan pois producir, que poidan iniciar esa renovación total da flota, que ademais tiñan que ter feito xa fai un ano e que a día de hoxe non temos constancia ninguna, nin de ningún requerimento por parte do goberno. Tampouco nos deron copia, porque solicitamos informes por escrito a respecto de intervención secretaría, se mal non recordo e non estou equivocada, para que informaran sobre o incumplimento do prego, concretamente no punto que indicábamos no escrito. E a día de hoxe, pois tampouco temos ningunha información ao respecto. Entonces, o que lle pedimos ao goberno, pois é actuación e que lle exixe á empresa que cumpla co prego de condicións. Por este motivo, decidimos absternos neste punto. Sí, bueno, nos xa no pleno do mes de xullo decíamos que se facía o cálculo sen as facturas de Sogama, precisamente porque en período electoral ocultaron a subida, como así vaticinábamos e tal cual se cumpliu. As facturas do mes de xaneiro, febreiro e sucesivos entraron no mes de xullo e como consecuencia deso se ten que revisar ahora a fórmula, de cálculo da revisión de prezos. En fin, máis do mismo, é un problema de que Sogama tentou ocultar a subida do canon para que en período electoral non nos enteráramos de que iba a facer unha subida tan relevante, retrasou as facturas, eso como consecuencia ahora hai que volver a traer este punto aquí para facer o cálculo exacto en función
da recollida de Sogama e, bueno, foi tal cual o que dixemos no pleno de xuño. E con respecto aos cumplimentos ou incumplimentos, evidentemente o Concello non fixo ningún requerimento á empresa, non lle solicitaron absolutamente nada, como efectivamente se nos dou traslado, porque a inacción do goberno con respecto a ese tema é completamente sangrante. Sí, nada, en este punto, realmente o que se ven a tratar é, unha vez chegadas as facturas do exercicio 24, hai unha, en este caso, pois, se fai esa fórmula e como se o incremento dos residuos é maior do que, en este caso, en vez de ser reducido pola propia empresa, ven en beneficio, neste caso, do propio Concello. O que se fai aí é aminorar a favor do propio Concello. Respecto aos informes, creo que se solicitou, non sei se polo Partido Socialista ou polo BNG, o informe que había emitido o enxeñeiro, creo que se trasladou, sí, creo que se trasladou. E respecto á reposición, eu hoxe mañan ainda falando co propio enxeñeiro, é dicir, hai unha proposta da empresa xa de vehículos, de contedores, e polo que me comenta, hai un informe do que presenta máis ou menos o informe do enxeñeiro, o informe técnico, pois acepta o que é a proposta de vehículos e demais, e están aí cun tema dunha barredora, que é onde un pouco existe, en este caso, pois unha valoración distinta entre a empresa e o propio enxeñeiro. Non sei se que os informes sexan adecuados por parte do enxeñeiro, pois se dará traslado para poder o que é a renovación tanto dos contedores como da maquinaria, como así di o propio contrato. Pero nestes momentos, eso, dicir, hai unha proposta xa da empresa, creo que fai un mes e medio, que propuxo que son os vehículos que pretende incorporar, o tema dos contedores, e polo que me comento o enxeñeiro, o tema está aí nun tema dunha barredora, pola empresa o que pide, en este caso, polas dimensións para poder entrar en máis rúas do Concello, pola súa dimensión e demais. E logo un pouco están con esa justificación. Votos, sí? Non. Se podo? Sí. Unha cuestión, polo que decía dos informes, eu estaba revisando aquí o escrito que presentamos, e no escrito, ademais, pedíamos concretamente, eu entendo que fala do informe do enxeñeiro, en xeral, que informe da situación, non sei, a situación actual de Valoriza, pero nós íamos un paso máis alá e pedíamos emitas informes por parte do Servicio de Contratación, Intervención Municipal e por parte do enxeñeiro municipal con relación ao cumprimento da cláusula 15 da concesión do contrato de xestión de servizo público de recollida e transporte e transferencia de residuos correspondente ao período do ano 2015, que foi cando se iniciou o ano 2024. Entonces, cando eu refírome a que non temos constancia deses informes, se van a facer, ou se non, ou non se nos contesta nada ao respecto, refírome a ese escrito que presentamos, que en ese xeito non teño contestación ao mesmo. Preguntarei, o que se me sorprende é que nos pidan nos explicacións do 15 ou 23 ou 22, porque vostede forma parte do goberno, pero non hai ningún problema, eu lle traslado tanto a contratación, esa petición que hai, pero creo que en ese período recordamos que o contrato foi firmado por vostedes no goberno, un contrato por 18 anos, donde nós, intentaremos mellorar todo o que podamos posiblemente, pero, bueno, sí que é un pouco sorprendente que nos veña vostede a pedir a este goberno explicacións do 15 ao 23, 22, cando eran vostedes que estaban no goberno, pero non hai ningún problema. Eu mañán lle preguntarei esa solicitud tanto ao Servicio de Contratación como a Secretaría e máis a interventora. Claro, non é que lle pidamos explicacións do que aconteceu no 2015 ou 24, iso sabémolo. Pedimos explicacións que o incumprimento desta cláusula ten que ver co tempo transcurrido do 2015 a 2024, que é xusto a partir de puxen 2024, pero o incumprimento estaría dentro do 2023. Por iso facemos referencia, porque é xusto cando se inicia o incumprimento, porque no mesmo prego pon que unha vez chegados os 15 anos, a empresa concesionaria ten que proceder á renovación de toda a flota. E por iso 15 anos non son os 8. Perdón, dixen, bueno, dentro do 2015 do inicio ata o 2023, os 8 anos. Ten que proceder á renovación deses vehículos. Por iso facemos mención ao período, para que se informe
concretamente dese punto, porque entendo que o informe do que acontece actualmente xa o sabemos, pasou por pleno, pero queremos concretamente que se fale dese punto. Ben, era nada, simplemente aclarar iso. Votos a favor? ¿Alguna intervención? No. Vale. ¿Votos en contra? ¿Abstención? ¿Votos a favor? Punto 5. Convenio de Augas de Galicia, Concello de Poio para a ecuación de actuación de saneamiento, novo bombeo e depósito de retención da seca e mellora a estación de bombeo de augas residuais do Porto de Campelo, confinanciada con fondos FEDER no marco do programa Galicia FEDER 21-27. Sí, proposta que tamén foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Facenda. Sí, ben, pois isto é un convenio que se trai, neste caso a pleno, entre o Concello de Poio e a Xunta de Galicia, en este caso con Augas de Galicia, para a execución da actuación do propio saneamiento, con ese bombeo no depósito de retención da seca e mellora a estación de bombeo de augas residuais no Porto de Campelo e coa cofinanciación 90-10, 90 en este caso Augas de Galicia, Xunta de Galicia e 10% en este caso o Concello de Poio. A idea é pois dar resposta a ese estudio que existía onde se identificou a intrusión de auga do mar e os alivios durante as choivas e a infiltración. Se propuxeron nese estudio distintas solucións e no ámbito deste convenio un pouco o obxectivo é executar un proxecto, sobre todo centrado na reducción dos alivios a ría de Pontevedra mediante a construción dun depósito de retención e, sobre todo, a renovación dos bombeos tanto do Porto de Campelo e o Miradoiro, ademais o que é no bombeo do propio Froiz. Se fixe unha proposta donde, por parte do Concello, se remitiu un informe desde a intervención para o que son as anualidades dos pagos que compete, en este caso, o Concello para poder modificalo, así quedaría no 2024, pois, por parte do Concello, a aportación sería de 0 euros, no 2025 sería de 63.519,48, no 2026 269.501,41 e no 2027 o último pago sería 69.675,86. Nós entendemos que é unha actuación moi importante, sobre todo pensando na mellora que supón para o cuidado da nosa ría e por parte, en este caso do Goberno, pois estamos totalmente de acordo con este tipo de actuación e que se leva a cabo antes posible. Sí, nos vamos a votar tamén a favor neste punto. Abstivémonos na comisión por unha cuestión, queríamos revisar ben toda a documentación. Entendemos que, bueno, pois que é necesario levar a cabo este convenio con Augas de Galiza, é necesario pois todas as actuacións que se fagan para a mellora da nosa ría e un mellor saneamento benvidas seas, ademais é unha actuación que xa iniciamos cando estábamos no goberno, que xa se iniciara previas reunións para tratar este tema e que, bueno, pois que consideramos que é necesaria por en marcha e que, por suposto, pois que vamos a votar a favor. Sí. Bueno, nós vamos a votar a favor. Como se ten dito, é un proxecto no que se viña traballando xa dende anos atrás, é un proxecto que resulta tamén de varias auditorías que se fixeron con respecto á rede e melloras en previsión de futuro do que era necesario de cara a evitar fugas e a mellorar os bombeos existentes en Poio. Se houbera unha inversión hai anos moi relevante, pero era necesario facer pozos de tormenta e facer unha serie de melloras que evitaran os alivios. Se estaba traballando en dúas fases, é dicir, unha desde a seca hasta Lourido e outra desde Áncara ata Lourido. Está, digamos, que esta primeira actuación que vai desde a seca hasta Lourido con todos as melloras dos bombeos que hai entre un punto e outro. Bueno, creemos que é necesaria, vamos a votar a favor, estamos completamente de acordo. As
premisas que se definen exactamente son as mismas que tiñamos concretado con Aguas de Galicia, polo tanto, non temos nada que obxetar ao que se plantexa. Simplemente corrixir ao señor Moldes no sentido de que di que o Concello pon o 10% e a Xunta pon o 90%. Bueno, hai que decir que isto é unha financiación europea de un plan FEDER 60-40, é dicir, do 90% que vostede atribúe á Xunta, o 60% pon Europa, esa Europa, esos fondos que vostedes non querían e intentaron que non chegaran a España. Bueno, en este caso desde o Goberno, pois agradecer o apoio de toda a corporación. Cando falamos que a Xunta pon o 90, dentro dos 90 que sean fondos europeos, independentemente que exista unha línea de achega de fondos europeos, nos agradecemos que esa decisión da Xunta de aportar e de facer esa inversión en Poio, porque non é que o Concello de Poio directamente vaya a solicitar eses fondos europeos, eses fondos FEDER para facer esa inversión, sino que existe esa decisión da Xunta donde eles teñen esa línea por parte como autonomía para poder acceder e para poder recibir ese 90%. Dentro dese 90% a Xunta ten unha aportación ben de fondos europeos, pero existe esa decisión da Xunta de querer facer esa inversión en Poio. Lesos de debates, creemos que o importante é esa inversión en saneamento, unha inversión importante de máis de 4 millóns de euros. E desde aquí tamén, en este caso, dirixirnos a todos os veciños e veciñas que moitas veces este tipo de inversións parece que non son importantes, porque moitas delas parece que non se ven, porque moitas son baixo terra e parece que non lucen tanto, pero creemos que son prioritarias e fundamentais e, sobre todo, para o noso Concello que vivimos un sector importante como é o mar, o turismo, e creemos que as inversións en saneamento, depuración e demais son fundamentais. Votamos. Votos a favor? Ben, aquí hai un... creo que hubo, por si queremos cambiar o orden, é dicir, realmente o punto 6, seguindo e respetando a orden de entrada, sería, sí? Se non hai... Vale. Bueno, porque, sí, me refiero que entrou antes a moción do BNG que a do... Non hai ningún problema, si... Non? Vale. Vale. Pois o punto 6, moción do Partido Popular para a creación dunha saída da P9 en Porto Santo. Dentro desta moción se presenta unha emenda por parte do Grupo Socialista que entrará en debate no propio punto. Do debate e dos tempos do grupo que presenta e despois a votación sería por separado. O propoñente ten a opción de considerar se desnaturaliza ou non, se a proposta non desnaturaliza a emenda non desnaturaliza a moción, entón eso ten que ser considerado. Sí. Boa tarde a todos e a todas. Dende o noso grupo, se me escoita, seguimos a traballar para cumprir o noso programa, neste caso, para facer realidade un dos nosos compromisos en relación á mobilidade, que é a creación dunha salida na AP9 no lugar de Porto Santo, que suporía unha importante mellora en varios aspectos, proporcionando unha alternativa rápida e segura ao nó de bombeiros e á barca para a gran parte da veciñanza de Poio e tanto as persoas que traballan no Concello ou nos visitan, e contribuindo a mellorar o tránsito e a mobilidade mediante a desconexión do citado nó de bombeiros e retirando tráfico, especialmente de vehículos pesados, dos accesos ás estradas PO 308 e PO 531 nas inmediacións da barca, aliviando, por tanto, as conxestións nos puntos con máis tráfico de Pontevedra e de toda Galicia. Na ubicación proposta xa existe un carril de entrada á autoestrada en dirección a Vigo, conectado coa estrada autonómica PO 309, que utilizamos moitos veciños para os nosos desplazamentos. Esta nova actuación que instamos nesta moción consistiría en construir un carril de deceleración na autopista, na autoestrada, e un vial paralelo ao que xa existe, conectándose coa PO 309,
Así, sería unha estrada cun ancho razoable e unha dobre dirección. A verdade é que non sería unha actuación complexa e, ademais das melloras que antes comentei, hai varios factores que contribuirían a facela realidade. Sería un tramo da AP9 que xa é unha circunvalación e que carece de peaxe. E só se precisaría a actuación nunha área de 1000 metros cadrados que xa é de titularidade estatal e conectaría coa PO309, como dicía, de dobre sentido e acceso inmediato a núcleos como o de Campelo ou de Andurique. En este sentido, é importante destacar que con datos do ano 2023 o nó da Barca absorbe diariamente máis de 23.000 vehículos de media, dos que 1.200 son camións de transporte de mercadorías, sendo, polo tanto, o punto con máis intensidade circulatoria da provincia e o terceiro de Galicia. A actuación que propoñemos, como dicía, ofrecería unha alternativa mellor a moitos deses vehículos e daría un servizo directo a San Salvador, a parroquia máis poboada e urbana de Poio, con importantes zonas residenciais, empresas de distribución e alimentación, así como o núcleo de Combarro, cunha importante actividade de Campelo, como unha importante actividade pesqueira e a principal lonxa da ría de Pontevedra, ao resto de San Xoán e a outros lugares do concello e da zona. Como dixen, esta nova infraestructura ven formando parte do noso programa nas últimas eleccións e nos últimos anos, pero ademais impulsamos a súa construción de forma concreta, é dicir, os representantes pontevedreses do Partido Popular no Congreso e no Senado presentaron unha emenda aos presupostos xerais do Estado no ano 2022 e no 2023, que agora mesmo temos prorrogados en vigor, que foi rexeitado polos votos do Partido Socialista e Podemos, pero, como todos saben, o Goberno Central ainda non aprobou os presupostos deste ano e quizáis non sabemos se haberá para o 2025, pero ainda así non pode ser impedimento para facer cumprir esta necesidade moi respaldada pola veciñanza de Poio, que esperamos que co apoio unánime da corporación podamos solicitar ao Goberno do Estado, como administración competente, a creación desta infraestructura de enorme utilidade que melloraría a calidade de vida da nosa veciñanza, a mobilidade e os servizos dos veciños de Poio e de toda a contorna. Entón, proporíamos a aprobación dos acordos, que sería instar o Goberno a iniciar os estudos necesarios para a construción dunha saída da P9, instar a Xunta para colaborar na construción dese vial con actuacións necesarias na PO309, dar traslado ás institucións pertinentes e, por último, solicitar unha reunión co delegado do Goberno en Galicia, o delegado do Goberno en Pontevedra, para estudar a mellor maneira de dar cumprimento a esta petición, porque desexamos que sexa unha realidade para a veciñanza de Poio e de toda a contorna debido á súa gran utilidade. E, como insisto, é unha actuación sinxela, económica e viable de forma inmediata. Tomamos nota de que o Grupo Socialista presentou unha moción e imos esperar o seu turno de intervención, para ver a súa exposición, pero, con todo con eso, insistimos na petición concisa e directa beneficiosa para todos desta moción. Moi ben, tengo o turno o Venega. Sí, nos nesta moción que presenta o Partido Popular, temos varias cuestións. O Partido Popular apunta a entrada de 23.000 vehículos, 1.200 dos cales son camións, e, fala de que, evidentemente, este proxecto que se trae nesta moción suporía unha solución para todo ese tráfico que entra pola ponte da Barca, non unha solución para todo ese tráfico que vai a seguir entrando pola PO308, porque non o imos aliviar. Si que se aliviaría o que sería a zona da Barca Andurique.
Chamamos tamén pois, a atención de que, bueno, vostedes aquí falan do necesario que é executar este proxecto, vostedes estiveron gobernando no Estado, o Partido Popular gobernou, non o levou a cabo, din que o PSOE non o está levando a cabo, pero vostedes tampouco. Chámanos tamén ponderosamente a atención cando vostede argumenta sobre a necesidade de facer este vial, que ademais tería que primeiro iniciarse un estudio, logo entendo que tería que orzamentarse e despois proceder á execución. Tamén temos ese vial do Vao que moitas veces truxemos aquí, a necesidade de poñelo en marcha, que por certo xa non necesitaría estudio, porque xa ten o estudio, xa tiña o proxecto, xa tiña a financiación e a maiores tiña o compromiso do Goberno da Xunta para proceder a executalo. Ese vial do Vao tamén sería moi necesario para toda a veciñanza de San Salvador, tamén sería moi necesario para recuperar todo o entorno do Vao e tamén sería moi necesario pois para poder diversificar a entrada de vehículos na zona da Barca. Por qué? Porque está claro que non nos vamos a liberar dos vehículos, pero se diversificamos, pois polo menos poderemos liberar o que é esa primeira zona. Chámanos tamén a atención que vostedes pidan a outras administracións que executen proxectos cando administracións que vostedes gobernan non executan o proxecto do vial do Vao. Dito isto, nos consideramos que todas as alternativas, iniciativas, peticións que poidan ser favorables para este Concello, neste caso, esta alternativa non solucionaría a entrada de 23.000 vehículos na PO 308, si aliviaría unha parte da entrada de San Salvador. Entón, non vamos a opoñernos a este plantexamento porque entendemos que, bueno, que no caso de levarse a cabo todo o que fora aliviar pois é positivo, porque non é o mismo que entre os 23.000 coches a que aliviemos unha parte. Agora, temos que ser conscientes tamén que de cara a largo ou a corto plazo temos que planificar unha alternativa, neste caso a Xunta, que é a que ten a competencia, unha alternativa total a PO 308. Por qué? Porque eses vehículos que nun momento dado non van a entrar pola Barca e por Andurique, seguramente van a entrar por Porteliña, co cal vamos a seguir tendo todos eses vehículos, van a seguir entrando por Combarro, van a seguir entrando por San Xoán. O problema da PO 308, esa masificación, imos seguir tendo a igual. Entonces, o que temos que pensar é nun futuro poder ter un vial alternativo, que a PO poida ser un vial costeiro donde non fai falta restringir o tráfico, sino que vai a ser un tráfico menos masificado, que vai a poder seguir permitindo o disfrute das diferentes zonas e ter esa alternativa. Dito isto, e adiántome xa para aproveitar a miña quenda, na emenda que presenta o Partido Socialista, decir que tamén estamos a favor porque é moi importante mellorar e humanizar a zona da Barca de Andurique, é moi importante mellorar a accesibilidade, mellorar todas as barreiras, e non ten sentido estar pedindo novos proxectos cando temos pois toda esa zona urbana neste momento pois totalmente abandonada e sen executar un proxecto tan importante como é a humanización. Entón, decir que xa nos adiantamos a que estamos tamén a favor da emenda que neste caso presenta o Partido Socialista e que se lle engade a esta moción, que creo que, bueno, que poden combinar ambas peticións sin ningún problema. Partido Socialista? Sí. Bueno, creo que o enlace da salida da autopista desde Santiago, dirección Vigo, para poder salir á altura de Porto Santo, temos que ter en conta que é unha salida nunha única dirección, polo tanto, é unha solución boa que contribúe, pero non é unha solución definitiva, porque, esa circunvalación de Pontevedra quedaría condicionada en que nunha dirección non tería salida. Di vostedes que levaban no programa, nós levamos tamén sucesivamente no programa, levábamos esta proposta de salida, pero ademais a maiores levábamos a conexión da alternativa norte na medida en que é unha infraestructura de primeiro nivel, unha infraestructura moi ben dotada,
que está infrautilizada. Está infrautilizada polas conexións que ten, non? Polo que implica de dificultade. Está conectada coa carretera de Villagarcía, pero debería ao mesmo tempo estar conectada coa autopista. Coa dimensión que collería ese vial, tería un uso moito máis intensivo, daríamos un servizo directo ao polígono de Fraga Moreira e ao mesmo tempo, bueno, pues toda a xente que se direcciona a San Xoán, a Combarros, a Mira Raxó, podería utilizala con unha velocidade moi diferente a que se pode manter na P308. A conexión é realmente moi sinxela, porque a autopista está a nada da rotonda que dá enlace á variante norte, e logo me chama a atención que esta proposta que vostedes pretenden trasladar ao Ministerio fagan mediante moción. O razonable sería pedir unha reunión co Ministerio. Falaba do delegado, eu entendo que estes temas técnicos se deben tratar directamente con Fomento. Fomento ten unha delegación en Galicia que trata estes temas, e creo que o razonable antes de leválo a moción sería pedir unha reunión na Delegación de Galicia de Fomento e plantexar a solución. Eu tuve unha oportunidade de falar con eles sobre este tema e sobre o outro e algún máis, e, bueno, se plantexa unha dificultade que é solventable cando as salidas na autopista están a menos dun kilómetro, quero recordar, non se pode facer unha salida nova a non ser que haya un carril de incorporación, é dicir, un novo carril. O veredes en Santiago, que se fan novas salidas e se van incorporando carriles novos que justifiquen esa nova salida. Bueno, pois aí habría que facer algo parecido para justificar esa salida a menos desa distancia que establece a Lei de Estradas. Bueno, creemos que o razonable sería dirixirse a Fomento directamente, e creemos que a proposta que plantexa o Partido Popular que é pouco ambiciosa. Creemos que é importante abordar tamén, aproveitando este impulso de propoñer ao Ministerio actuacións, pois incidir tamén na relevancia que tería conectar coa autopista a variante norte. Actualmente o Ministerio está facendo actuacións moi necesarias que vai a facilitar tamén a conexión coa autopista no de Bombeiros, cunha intervención de 10 millóns de euros que vai a facilitar as conexións con Pontevedra, vai a facilitar a incorporación desde a salida da Ponte dos Tirantes e a incorporación á autopista. É un espazo moi complexo que dá moitos problemas, e queremos que a actuación esa de 10 millóns de euros que está en execución, que é unha obra importante que vai a mellorar, sen dúbida, a calidade de vida dos veciños de Pollo. Como digo, a nosa emenda é unha emenda que engade a maiores, non, como decía o secretario, non destroza a moción que presenta o Partido Popular, senón que a completa. Polo tanto, entendo que terá o voto favorable tamén do Partido Popular, e agradecer ao BNG que se posicione favorablemente. Pouco máis. Neste sentido, bueno, creemos que sería importante reunirse con Fomento, e creo que se debería haber feito antes da moción, pero, bueno, creo que é importante trasladarlle estas inquietudes a Fomento e non tanto ao delegado do Goberno, porque é unha cuestión máis técnica que política. Sí. Despois de escoitar a intervención do señor Agís, pois venme dando a razón, porque está claro que os señores do PSOE agardaron a que presentásemos unha moción pois clara, sinxela, viable, non? Sobre un dos nosos compromisos, que ademais, insisto, xa se levou ao Congreso, ao Senado, e veñen cunha batería de propostas que pouco teñen que ver co obxecto desta moción, máis que pois para desvirtuala ou para impulsar un relato que non nos convence. Vamos, nos solicitamos unha actuación concreta
que só depende da vontade do Goberno Central e vostedes, aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid ou a P9 pola Puntada, queren introducir ideas que ou ben teñen comprometidas ou directamente porque nós nunca as escoitáramos. A verdade é que tampouco as entendemos ben, porque a conexión da P9 que di coa vía de alta capacidade 4.8 entendo que sería polo Cachapal, pero precisamente non entendemos como, porque esa conexión sería creando unha saída antes da peaxe, que habería que crear novas cabinas, unha peaxe distinta de Barro, quero dicir. Por iso, eu convido, nos, dentro do Grupo Municipal, convidámolo a traballar sobre o proxecto, non? E propoñer ao Pleno, ao Goberno, de forma independente, pero non como un parche a unha proposta clara que temos estudiada e traballada dende hai tempo. Por outra banda, tamén introducen como emenda pedirlle a Xunta a reforma da seguridade viaria da P308 en San Salvador. Bueno, esta emenda decae absolutamente porque supoño que vostede vai ser o único que non atendeu aos medios de comunicación no mes de xuño, xa non falo de anos, non? No mes de xuño o alcalde reunirse coa conselleira Martínez Allegue en relación á humanización da estrada P308. A conselleira trasladou o seu compromiso sobre un proxecto que xa está redactando este goberno, entón piden vostedes, pois mediante unha emenda, algo que está anunciado xa hai varios meses, pois non me parece serio que teñan que entender que non se acepte, vamos. Ademais, fíxese na diferencia. O que nos pedimos xa o levamos 2 veces ao Congreso e nos dixeron que non, cos votos do Partido Socialista, precisamente. Faime gracia que diga que o levaban no seu programa ou na emenda, porque, en todo caso, cando o PP o propuxo no Congreso, pois o PSOE votou que non. Por iso pídolle que agora, cando volvamos a presentar e teñan que volver a votar, pois que defendan en Madrid esta petición que levamos dende este grupo anos perseguindo, que falen cos seus compañeiros e así se podan traballar todos xuntos para facer realidade este proxecto que é moi bo para a veciñanza de Poio e para o resto dos concellos, en contestación a compañera Marga Caldas, porque non soamente daría servizo a Poio, porque outros concellos se verían beneficiados desta saída. É dicir, estamos falando do nó de bombeiros que dá servizo a concellos, o Concello de Poio, o Concello de Pontevedra, o Concello de Barro, de Meis. En relación a que que non o fixo o Partido Popular, pois verá, o Partido Popular tiña aprobado efectivamente acometer esta saída, pero a raíz da moción de censura do Partido Socialista quedou sen executar. Pero, ben, dou por continuar na seguinte quenda. Ben, ten o turno o BNG. Comezando polo final, que decía que esta moción que iba a dar salida a diferentes concellos. Entendo porque moitos dos vehículos que chegan deses concellos acceden antes a un punto de Poio a altura de Porto Santo. Non? Divides o tráfico. Pero os vehículos... Claro, pero eu o que lle viña dicindo antes é que os vehículos volven outra vez a PO308. Verdade? Ben, vale, pero volven a PO308. Eu podo estar de acordo con vostede cando di que se diversifica o tráfico. Pero se ese tráfico é tráfico que vai para Sanxenxo, pode coller a saída e sair na altura de Porto Santo. Pero vai a volver outra vez para PO308, verdad ou non? Se vai para Sanxenxo, por exemplo, que maioritariamente temos moito tráfico para esa zona, volve para PO308. A nosa postura respecto a un corredor da PO308 é clara, estamos en contra. Sí, pero é que eu estou motivando o que está dicindo Rocío. Volven outra vez para PO308. Entón,
Estamos de acordo con que é unha medida que pode aliviar o tráfico na zona da Barca e Andurique? Sí. É positivo que se alivie o tráfico nesa zona? Sempre é positivo que se alivie o tráfico nunha zona, porque ao final, bueno, pois estás mellorando a calidade de vida aos veciños que viven nesa zona. Vai a mellorar o tráfico da PO 308? Non, porque os coches que iban a ir a Campelo van a ir a Campelo, o que pasa que con acceso máis directo, os que van a Lourido con acceso máis directo. Iso é unha mellora. Sí, pero o que quero decir, espere, no, o que quero decir é que os que, sí, pero que xa iba, vale, pero vamos a ver, mellora porque xa non van a pasar por a Barca e Andurique, entonces mellora para a Barca e Andurique. Pero os que siguen pola PO 308 van a seguir pola PO 308. E agora fago esta aclaración para decir o seguinte. Cando se fala de facer proxectos hai que ter a ambición de melloralos de cara para o futuro. Isto pode ser un parche. É importante facelo? Ben, porque todo o que sea mellorar, benvido sea. É necesario que Poio teña unha alternativa para a PO 308? Sí, porque no futuro pasa, porque teremos que aliviar. Claro, temos que ter unha alternativa para ese vial. Ben, entón, Iso é unha cuestión, é dicir, me parece ben, é dicir, según o BNG é importante. Ben, non poña, primeiro estou falando, cando acabe pode se quere falar usted, que seguramente que falará ao rematar. Entonces, eu o que estou dicindo é que cando se falan de problemas, hai que falar dos problemas totales e do que resolve e do que non resolve. Entón, esta proposta que traen vostedes tamén a resolve a execución do vial do Bao, que ademais permite recuperar unha zona de San Salvador que é importante recuperar, que é a zona do Bao. Vostedes gobernan a Xunta e non o levan a cabo. Cando se fala de problemas, hai que falar da totalidade dos problemas. Vostedes falan nesta moción que se van a liberar os 23 vehículos que van pola PO 308. Non, vanse liberar da zona de Abarca e Andurique. Ben, non da PO 308. Ben, entón, solucionamos un problema, pero seguimos tendo outro. Entonces, hai que falar da totalidade do problema. Cando, con respecto á emenda que fai o Partido Socialista, vostede di que non ten nada que ver, claro que ten que ver. Cando se fai unha actuación, hai que facer actuacións integrais pensadas no futuro. Por que non se pode engadir primeiro que mellore, vostede quere mellorar a entrada de vehículos da Barca Andurique, pero non quere mellorar nin as virarrúas, nin a accesibilidade, nin a seguridade, nin humanizar a zona. Non ten sentido, será tamén importante facer iso. Que ten de malo que se faga constar? E o que se plantexa tamén a proposta que fai o Partido Socialista, eu creo que suma. E creo que cando gobernamos un concello, o que temos que ser é ter a ambición de ter miras de futuro, non pensar solamente en parches, pensar en proxectos integrales, diagnosticar os problemas e buscar solucións. E non estar enredando, vostede di, el BNG di, non, hai un problema que igual non se vai a solucionar en 2 anos nin en 3, pero que con miras ao futuro tenemos que buscar unha solución e temos que ser claros cos veciños e falar do problema e da solución. Entón, o BNG vota a favor desta proposta do PP? Sí, porque se vai a ter beneficios, benvida sea. Iso significa que está en contra da emenda que presenta o Partido Socialista? Non, creo que suma. E creo que ambas propostas xuntas é a ambición que temos que ter para poder mellorar os problemas de Poio nun futuro. Ben, tengo o turno de palabra do Partido Socialista. Bueno, aquí se venden se fala de cuestións sin ningún tipo de rigor, sin ningún tipo de seriedade, se di que se levou o proxecto ao Congreso, non se pode enganar tanto a xente, hai que ser un poquinho máis serio, señora Cochón. Vostede o que fixo foi unha emenda a orzamentos xerais do Estado, dentro de 10 máis do municipio de Poio, sumadas a miles de todos os concellos de España, propostas polo Partido Popular. Quer dicir, eso non é presentar ningún proxecto no Congreso, eso non é ningunha proposta no Congreso, eso é simplemente bloquear os presupostos do Estado. Vale? Entón, vender eso como que se levou o proxecto ao Congreso, hai que ter moito morro, porque é pouco serio. Dice, e logo di que o señor Rajoy aprobou ese proxecto no Congreso, presenta a aprobación. Porque é mentira. É unha falacia. Non hai nin proxecto,
nin o Partido Popular aprobou nada, porque están acostumados a tratar a veciñanza como idiotas. Están acostumados a enganar a veciñanza, co tema este de que es mi palabra contra la suya. Xa está ben, un poquinho de seriedade. Tamén no último pleno falaban de que o proxecto este que aprobamos hoxe do bombeo da seca hasta Campelo, que non era un proxecto noso, que non viña de atrás. E temos aquí o proxecto decembro do 22. O proxecto que aproban decembro do 22. Deixen de enganar a xente. Di que a nosa proposta non é clara, é moi clara. É unha proposta con visión de futuro e ambiciosa. É unha proposta que quere convertir a variante norte, a alternativa norte, que é un vial que valeu un pastizal, un vial de alta capacidade, que está moi ben dotado, para que teña o uso que debe ter unha infraestructura dese tipo. E a fórmula é conectala coa autopista, para que funcione como circunvalación tamén, para que a xente que ven de Pontevedra e quere ir en dirección Conbarro, dirección San Xoán, dirección Raxó e Samieira, xa vaya directamente por aí. Di vostede que hai que poñer cabinas. Hai unha solución que é poñer un sistema telemático, como se fai en moitos sitios, que simplemente é unha barrera, ou hai unha outra solución que se discutiu con Fomento no seu momento, no que eu estaba presente, que era anticipar a peaxe existente, que é outra solución. Entón, podemos propoñer chambonadas ou propoñer cousas serias. Di vostede que por onde se vai a conectar, só hai que ver a foto aérea. Só hai que ver a foto aérea. O vial existe, só hai que implementar ao redor de 75 metros para conectar a variante norte coa autopista. Só hai que ver a foto aérea. E logo di vostede que hai o compromiso para facer a PO 308. Bueno, o compromiso do vial do Vao, a Xunta se comprometeu de facelo no 2011 e seguimos sin facelo. O inclueu nun programa que era 2010-2015, creo recordar, que era o plan MOVE da Xunta que había feito, ni caso. É dicir, os compromisos do Partido Popular xa sabemos como son. Son os mesmos compromisos que fixeron no nudo de bomberos, que non fixeron nada, que fixeron no nudo sur, é dicir, o goberno de señor Rajoy en Pontevedra non fixo absolutamente nada. Vale? Absolutamente nada. O que fixo foi paralizar o AVE. Di que a proposta nosa que intenta desvirtuar a moción, non intenta desvirtuar nada. Vostede está falando de conectar a autopista con Porto Santo, que nos parece ben, e decimos que a maiores, que estamos de acordo con esa proposta, que conectemos tamén a variante norte coa autopista. Di vostede que non lo sacamos da manga. Non sacamos da manga. Levámoslo no programa desde hai moito tempo. No último programa, Acción 74, a variante norte é unha infraestructura de primeiro nivel que está infrautilizada, polo que propoñemos a conexión da alternativa norte coa autopista para facilitar a conectividade. E Acción 76, impulsaremos a conexión da autopista coa rotonda de Porto Santo en sentido de saída para que funcione a autopista como circunvalación de Abarca. Estos son as propostas do programa. E xa nos reunimos con Fomento, fixemos estudios e traballamos nese sentido. Por iso lle digo, se realmente quere resolver este asunto, se realmente teñen intención de resolvelo e non de sacar unha foto e facer un acto publicitario, que é o que acostuman facer, reúnanse coa delegación de Fomento, que é o que teñen que facer, e levenlle unha proposta grafiada e seria. Perdón. Moitas gracias. Grazas, alcalde. Bueno, o primeiro gustaría decir que o alcalde intervén cando el considere, o igual que o facía o anterior alcalde, que lle decía que iba a intervir, pois claro, intervirá cando considere, o igual que o facía o anterior. Creo que durante o debate quedou claro que a actuación que propoñemos, insisto, en que é sinxela, económica e viable e suporía unha mellora na mobilidade e na calidade de vida de miles de persoas, principalmente de veciños de Poio. Ademais, está respaldada pola veciñanza, porque formou parte da nosa proposta que foi respaldada pola maioría dos veciños. E claro que serviría pois para desconxestionar a zona da Barca,
pois anda que non será importante. A zona máis poboada de Poio e con máis intensidade de tráfico do noso concello, a terceira de toda Galicia. Por lo tanto, esperamos que sexa aprobado, insisto, pese a todo, pola unanimidade do Pleno e que podamos presentar esta demanda conxuntamente para facernos fortes e unidos ante a administración responsable e conseguir que sexa unha realidade, non? Porque, insisto, desconxestionar a Barca é desconxestionar o tráfico da zona máis poboada do noso concello. En canto á proposta que facía o señor Agís sobre facer unha saída na zona da vía rápida 4.8, pois, bueno, comentarlle, eu non sei se vostede está informado, pero a veciñanza da zona rexeitou a ronda urbana que se vai a levar a cabo. Entón, bueno, o da saída da P9, pois non sei, convido a que traballe na proposta, vale? Efectivamente, esta é outra proposta que xa está traballada e foi en 2 ocasións ao Congreso e ao Senado. Sí, trapalleiros, sí, que por certo os seus compañeiros votaron en contra. Entonces, está de acordo e se forma parte do seu programa, pois, por favor, voten a favor do ben para os veciños de Poio e do ben para toda a cidadanía. Grazas. Ben, vamos a votar. Empezamos pola emenda. Votos a favor da emenda presentada polo Grupo Socialista. Votos en contra. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra. Moi ben, nada, simplemente 2 cousas neste punto de todo o que se escoitou. En este caso, desde o grupo de goberno, temos claro que os técnicos de Fomento están de acordo na proposta que presenta o Partido Popular. O temos clarísimo. Pero, por desgracia, os técnicos de Fomento non votan no Congreso. Por eso, hai unha parte importante que é a política. E por eso, a nosa decisión de reunirnos por respeto, que moitas veces non se ten con este Concello, facendo incluso presentacións no noso Concello sin tan siquiera comunicarlas ao propio alcalde nin ao propio Concello, pero xa fora deso, nós sí que temos respeto e vamos a empezar polo subdelegado de Goberno explicándolle cal é a nosa proposta. De aí pasaremos ao delegado de Goberno. Por qué? Porque a parte técnica todo o mundo ten claro que é beneficiosa e que se pode facer. Pero pois hai outra parte política cando chega ao Congreso, cando chega ao Senado, que os diputados e os senadores, e esa parte política é a que falla e é a que non vota. Logo, a parte técnica xa temos solucionada, porque eles están de acordo e os informes incluso serían favorables. Pero ahora falta a parte política. E aí é onde queremos, home, se vostede non nos mete os paus na roda, seguramente vai ser un voto favorable. Sí, casi. Despois, me sorprende moito sempre, vostedes son o goberno de non xa estaba feito, xa íbamos a facer. Voulle poñer un exemplo. Nos di que aquí o acordo co convenio xa estaba en 2022. Foi unha pena que non firmasen. Foi unha pena. Pero vostedes sempre son os diban a ir. E xa lle vou a dar outro dato para anticipar. Decembro do 22. Se non me interrumpe, eu non interrumpín a vostede. Vale. Pero foi unha pena que non trouxera aquí ao pleno, que non firmase, que non aprobase, porque as cousas hai que facelas. Mire, eu vou anticipar xa porque vai a dicir o mismo. Mira, humanización da Barca. Vai a vir aquí tamén, claro que vai a vir aquí un convenio do Concello e da Xunta. E nos dirá, nos só tiñamos, íbamos a facer. Non tiñamos nin proxecto. Porque todo o que retrasa agora, todo isto, para poder firmar o convenio coa Xunta de Galicia, é que neste Concello nin tan siquera, sempre moita aljareada, moita pancarta, pero o traballo, a verdad, chegamos aquí, proxecto, nada, unha memoria e non existía proxecto. Ora este goberno ten que facer unha retención de crédito e ten que contratar un proxecto para poder levar a cabo o proxecto de humanización. Logo, vostedes son moito de pancarta, moito de eso será noso, e resulta que nos encontramos que nin tan siquera tiñan proxecto. E despois diga que é unha falacia e unha mentira. Existía proxecto para humanizar, en este caso, a avenida de Andurique da Barca? No. Miña sorpresa.
Eu cando ves un día que vostedes fan unha presentación por todo lo alto, non sei canto, e bueno, nada, perfecto. Nos reunimos coa conselleira, sí que está, o proxecto está, vamos aos servicios técnicos do Concello e resulta, hai unha memoria, o proxecto Ahora este goberno ten que retención de crédito, contratar a empresa e facer o proxecto de humanización. Logo, despois nos vendrán, xa estaba feito por nós. Non estaba feito. Vale? Mira, me gustaría contestarlle a unha alusión directa. Un segundo. O que queira. Vostede isto non entende, pero debería saber... Entende vostede, por eso nunca sacou nada adiante. Non, eu non saquei nada adiante. Debería saber como funcionan as cuestións. É dicir, un proxecto desa infraestructura que tiña un coste de máis de 4 millóns de euros, un proxecto desas características vale ao redor de 400.000 euros, ese proxecto. O que se fai, que é o que se fixo, se fai un anteproxecto, porque hai diferentes fases para a redacción dun proxecto, está o anteproxecto, o proxecto básico e o proxecto de execución. O que se fixo foi un anteproxecto. Unha vez que se acorda coa Xunta o financiamento de eso, se redacta o proxecto de execución. Un proxecto de execución dura uns poucos meses. Por tanto, non conte milongas de que tarda non sei que. Vostede en campaña, supostamente, presentou un proxecto que había realizado a Xunta, que xa tiña o proxecto. Ahora me di que hai que volver a facelo. Como é iso? Se dá conta? Porque me imagino que vostedes en campaña fixeron un anteproxecto. Non, señor Molles. Ou non se lle pode aplicar a vostede eso. O Concello fixo un anteproxecto. E unha vez que se fai un anteproxecto e temos o compromiso de financiación, porque o anteproxecto prevé un coste dese proxecto que che permite negociar coa administración canto pos ti e canto poño eu, e unha vez que sabemos o coste, se redacta o proxecto sabendo que se vai executar, porque o Concello de Poio non se pode permitir o luxo de tirar 400.000 euros pola borda ou o que valga ese proxecto. Dase conta, señor Molles? Entón, o seu proxecto que presentou en campaña tamén era fume, tamén era mentira. Dase conta como manexa vostede, como engañan a xente. Hai que ser un poquinho máis riguroso. E insisto, o proxecto que fai vostede referencia, o proxecto que se aproba hoxe aquí mediante o convenio, decembro do 22. Atado, decembro do 22. Vale? Entendo que vostede se teña que aplicar méritos que non ten, porque desde logo neste tempo que leva no Concello de Pouco, méritos propios ten poucos, entón ten que atribuirse os ajenos. Pero bueno, hai que ser un poquinho máis serios. Decembro do 22, o proxecto que trae vostede aquí, hoxe. Vale? Rematou? Vale. Sabe cal é a única diferencia entre vostedes e nós? Que nós traemos o proxecto, o convenio e vamos a facer a obra. Esa é a diferencia. Vostedes presentaron un anteproxecto e nada máis. E este goberno o que vai facer é presentar un proxecto, firmar un convenio, ter a financiación e o máis importante, executar a obra. Ben, punto 7. Moción do BNG, ciclo do medio natural do IES de Poio. Ten a palabra o BNG como, en este caso, promotor da moción. Sí, traemos esta moción que fala sobre a situación que ten neste momento o IES de Poio a respecto da impartición do ciclo do medio natural do IES de Poio. Non é a primeira vez que traemos esta moción, truxemos outra moción precisamente para demandar melloras de financiamento deste ciclo que non se estaban dando e que así nos lo trasladaba ademais o personal de educación, do IES de Poio, refiro. E agora, cal é a nosa sorpresa, que o día 31 de xuño, pois a poucas horas do peche oficial dos centros de ensino e a poucas horas das vacacións, comunícaselle ao personal directivo do centro pois que respecto ao ciclo medio que teñen que prescindir de 2 docentes que viñan impartindo ese ciclo, o que vai a supoñer que teñan que volver a reorganizar todo o curso que xa tiñan organizado e o que vai a supoñer pois unha merma na totalidade do cupo de docentes que teñen no centro. Sí? Eses 2 docentes estaban en comisión de servizo, podían continuar en comisión de servizo porque podía prorrogarse, é dicir, non era obrigatorio que tiveran que rematar, se podrían prorrogar e notificarlle
notificarlle non, informarlle, porque non lle notificaron, informáronlle telefónicamente que ían a prescindir de 2 docentes. Primeiro, o único que nos constata é que todas as palabras que tivo neste caso a Concelleira de Educación, que hoxe non está, que ela ademais explicaba que a Xunta tiña un total compromiso pola execución deste ciclo no IES de Poio, que ademais tiña un total compromiso co seu financiamento. Infórmanos dende o centro que xa, bueno, falamos tamén aquí na comisión, creo que tamén o dixo a Concelleira de Educación, que habíanse recibido unhas cantidades por parte da Xunta de Galiza, eran creo que 14.000 euros, se mal non me equivoco, pero claro, non temos constancia de que esas cantidades aumenten a cantidade total que recibía o centro. Porque, claro, se o centro viña recibindo 20.000 euros por o ciclo e agora se lle están adiantando 14.000, non sabemos se o resultado final do adianto van a ser só eses 14.000 ou vai haber máis cartos dos que había, entendo? Entonces, o que queremos saber, poderemos falar de que se está dando máis financiación ao ciclo cando teñamos o resultado final da totalidade da inversión da Xunta. Nos tiñamos que traer esta moción primeiro, bueno, pois para mostrar a situación que ten neste momento pois o profesorado que último día de peche teñen que volver a reorganizar. Tamén para pedir á Xunta que non deixe de lado o IES de Poio. Temos constancia que noutros centros de ensino si se están, primeiro, financiando os ciclos que imparten e non se está producindo ningún tipo de recorte. Entonces non entendemos por que isto sucede en Poio. Está claramente esta acción, o único que mostra é a clara discriminación da Xunta de Galiza con Poio e co alumnado do noso concello, porque esta decisión tamén vai afectar o alumnado da ESO e o alumnado de bacharelato. E nós consideramos que o Goberno pois tamén é cómplice desta decisión, porque vostedes, dende o Goberno, teñen que exixirlle á Xunta que non proceda a facer máis recortes no ensino público, que non faga máis recortes ao alumnado de Poio, que financie este ciclo e que non lle recorte profesorados. E dende aquí tamén queremos decir que mostramos o noso total apoio ao equipo directivo do centro, dadas as declaracións que tivo o conselleiro dicindo que fora unha mala interpretación de un equipo de persoas que o que intentan é facer as cousas o mellor que poden e o mellor que saben, intentan organizar un curso e cando se lle está comunicando a poucas horas decisións que afectan a todo o seu traballo. O noso máximo respeto para estas persoas, o noso máximo respeto pola decisión de presentar unha dimisión conxunta e o noso rexeitamento total ás declaracións de o conselleiro a ese respeto, porque creo que falta ao traballo de persoas que intentan resolver recortes que se fan sin ningún tipo de motivación. Dito todo isto, o acordo que traemos é, primeiro, exixir á Consellería de Educación que rectifique a súa decisión de prescindir de profesorado e dote do mesmo número de docentes ao ciclo medio do medio natural, incluído o profesorado específico que tiñan en comisión. Segundo, dotar unha partida orzamentaria específica ao IES de Poio que imparto o ciclo medio de guía no medio natural e de tempo libre para poder atender a contratación de servizos e recursos necesarios para o desenvolvemento da formación. Esta partida dimensionarase de acordo co informe de necesidades do centro. E, terceiro, estes son puntos que xa truxemos na anterior moción, dotar o centro do material comprometido pola Consellería de Educación para a implantación do ciclo. Non sei se pode apuntar unha cousa máis que me quedou atrás, e que é importante. Temos información por parte do centro de ensino que eses dous docentes buscaron a fórmula de poder continuar, pero non responde a que non se produzca o recorte de personal, senón que se fixo mediante unha ferramenta que poden ter que é a de permutar. É dicir, tuveron que buscar
a maneira de poder continuar, e iso non significa adiántome por si a señora Rocío Cochón, que entendo que vai a ser ela a que responda, xa se adianta dicindo que teñen o problema solucionado. Non, o recorte do profesorado está aí e vai afectar. Outra cousa é pois que os docentes busquen outras fórmulas para poder continuar e para poder paliar decisións que van en contra do ensino público. Moi ben. Ten a palabra o Grupo Socialista. Sí, bueno, nós estamos completamente a favor da moción porque o que está pasando co Instituto de Pollo é unha verdadeira injustiza, se leva tempo xa sufrindo porque, bueno, este ciclo denominado ciclo medio de guía de medio natural e tempo libre, a Xunta establece unha serie de actividades asociadas a este ciclo para poder impartilo. E o propio centro non ten recursos suficientes para cubrir esas actividades necesarias para que poidan dar ese ciclo. E agora, a maiores, que é a última novedade, dous docentes pois os quitan do centro. Co cual, bueno, isto deriva que o equipo directivo do centro presentan unha demisión conxunta e irrevocable. Isto ilustra moi ben o que está pasando co ensino en Galiza, non? Eu estou convencido e levo tempo convencido que o que queren é acabar co ciclo, non? Un ciclo que é importante porque estamos nun entorno turístico, nas Rías Baixas, onde este tipo de iniciativas ademais teñen moita inserción laboral, a importancia que ten pois de formar a persoas de cara a novas ideas de turismo, bueno, sempre se dixo, non, que nas Rías Baixas hai unha enorme temporalidade e que hai falta de servizos asociados que se sumen a esa oferta hotelera de playa e gastronómica con actividades de montaña e actividades de tempo libre, que é precisamente no que incide este ciclo. E o que están facendo desde a Xunta é cargarse o ciclo, o que queren é que desaparezca ou leválo para outro sitio, non sei cal é a vontade, pero desde logo o que está pasando non ten xustificación. E non ten xustificación porque pasa aquí, pero non pasa en outros sitios, é dicir, hai centros que teñen moitos máis ciclos que os que ten o Instituto de Pollo e teñen unha, non vamos a decir que é unha dotación económica elevada, pero teñen unha dotación económica suficiente para que a xente sepa, para impartir este curso, a Xunta, por exemplo, exixe que fagan prácticas en cabalos, polo monte, que aprendan a levar un cabalo e que aprendan a facer de guía co ecuestre. Bueno, pois isto implica, evidentemente, o Instituto non vai ter unha cuadra de cabalos no Instituto, implica contratar ese servizo con cunha hípica que lle supla esa necesidade. E como eso hai moitas outras de natación, de deportes náuticos, en fin. Entón, se non son capaces de dotar económicamente as actividades que lle exixen para poder impartir o ciclo, evidentemente o profesorado se volve loco, é dicir, ten un problema grave porque ten a necesidade de formar a esos alumnos que veñen, ademais, non só son de Pollo, hai xente que incluso ven de fora pola relevancia que ten o ciclo. E, evidentemente, non poden impartir o ciclo como a propia Xunta exixe que se imparta. Polo tanto, eu creo que o Concello debería facer algo, o Concello debería incidir, porque ademais o señor Román acostuma a ver moito por Pollo, máis ben en festas, dicir, o tema do Instituto non o vimos que viñera a falar co equipo directivo do Instituto, pero, bueno, en festas suele vir a menudo, entón, o lóxico sería que o señor alcalde e o Concello, pois, de alguna maneira, mediara para resolver esta problemática, non? Que temos un problema evidente coa educación nesta comunidade en Galicia. Sí. Ben, en relación á moción presentada polo BNK, en primeiro lugar, gustaríame recalcar o compromiso deste goberno coa comunidade educativa de Pollo, cos docentes, cos pais e co alumnado. Sobre a situación concreta do ciclo de guía de medio natural que se imparte no IES de Pollo,
quero subliñar que este goberno en xeral e a concelleira de Educación en particular estivo en todo momento a disposición do centro e das autoridades educativas e exerceu unha labor de intermediación coa administración como corresponde. Eso quero resaltalo porque é un feito. Desta maneira, sabemos que a Consellería de Educación conta cunha partida específica para o equipamento dos centros que imparten este ciclo e que no curso 2024-2025 se elevará en máis de 300.000 euros o seu investimento. O impulso á formación profesional do Goberno galego vese claramente no incremento na demanda que ten cada ano a formación profesional. Este ano houbo case 3.000 solicitudes máis que no curso pasado, exactamente 2.700, un 5,24% máis. Creo que aí se reflicte o apoio da Xunta e o atractivo que cada vez máis alumnado se decante pola formación profesional galega. Iso non quere decir que non se produzan situacións que hai que solucionar, por suposto, pero creo que esa, con todos os respectos, é a diferencia entre o noso grupo e a oposición. Nós queremos que haxa unha solución e traballamos para conseguila. Insisto en amosar todo o noso respecto hacia as persoas implicadas e o profesorado do IES en particular. E vostedes, en cambio, pois queren que haxa un conflicto acadar un rédito político e aí non nos van a topar porque as problemáticas neste ciclo en concreto pois non apareceron agora, non xurdiron neste preciso momento, xa veñen de atrás e pois por aquí non pasaran. Non teñan dúbida de que imos a seguir a traballar da man do goberno galego, que, insisto, é o máis comprometido co ensino da historia de Galicia e coa comunidade educativa de Poio, por suposto, para que os nosos mozos e mozas do noso concello teñan as oportunidades que proporciona o sistema educativo de Galicia. É todo. Ben, ten a palabra o BNG. Moi ben. Bueno, vostedes mismos son os que din que vostedes son o partido dos feitos. Pois os feitos me remito. Solamente hai que analizar os feitos. Dimisión conxunta do equipo directivo. Non quero decir, o equipo directivo non é quen ven aquí a presentar as mocións. Entendo que é resultado de unha mala xestión, dun desgaste e dun cansancio. Durante o curso diversas manifestacións e protestas por parte do alumnado, tampouco as incentivamos nós, é dicir, foi o propio alumnado que nas levou a cabo e, home, fale vostede un pouco máis con todo o que ten que ver o sistema público, con todo o que di o personal, con todo o que sufren os docentes, e verá vostede todos os problemas que existen. Vostede di que están buscando solución, pois se non atopan, que buscan solución ao problema. Se non atopan, entonces é que non saben facer ben as cousas. Está claro. Se estás buscando unha solución e non das atopado a solución, pois entonces non sabes xestionar o problema. Eso é feitos, para decirlo como din vostedes, non, con feitos concretos. Pois vamos aos feitos concretos. Eu vou a incidir nunha cuestión que ademais é importante e relevante. Esta decisión non solamente afecta o alumnado do ciclo, esta decisión afecta a totalidade do alumnado de Poio. A bacharelato, afecta o alumnado da EXO e tamén afecta o do ciclo, pero afecta todo, porque hai recortes do profesorado, porque hai recortes nos orzamentos, e perdone vostede di, non, é que este problema se é recurrido. Pois claro que sí, e a día de hoxe sigue sin darlle resposta. Entonces, como vamos a confiar que van a resolver un problema dende a Xunta
se a día de hoxe siguen sin resolver o problema. E aquí truxemos moitas mocións insistindo e pedindo, e vamos a seguir traéndoas. E xa lle adianto que se non retroceden e levan a cabo a totalidade, dotar da totalidade dos docentes, por suposto que se é necesario, iniciaremos recollida de sinaturas, apoiaremos todas as protestas que se falla, e claro que sí, que vamos a estar aí, porque queremos exixirlle aos señores da Xunta de Galicia, no que vostedes teñen absoluta confianza do seu compromiso con Poio, que inicien os compromisos reais con o Instituto de Poio, porque están afectando a todo o alumnado. Entonces, aí nos terá a nós, por suposto, mal que lle pese e mal que lle moleste. Grupo Socialista. Sí, bueno, señora Cochón. O ciclo está integrado no instituto, polo tanto non depende de formación profesional. Creo que debería de sabelo. Se ven a defender esta moción, debería saber eso. Non se regula cos criterios da formación profesional, sino que está integrado en un ciclo no instituto, polo tanto, o tema de persoal depende do que está establecido para os institutos. Logo, di vostede que vimos aquí a traer un conflito para sacar rédito político. Nós non traemos ningún conflito. O conflito é que a directiva do colexio dimitiu en bloque. Quer dizer, o conflito é ese, e o conflito que lle teñen que dar solución. A ver se vai ser culpa nosa porque nos preocupamos polos problemas que acontecen e que afectan aos veciños deste concello. Logo di que o compromiso inequívoco, compromiso son brindis ao sol, o que importan son os feitos. Son máis de festas holi e máis deste tipo de festas de benvida. Logo a educación, se funciona ou non, xa non lle importa tanto, pero a festiña, eso sí é importante para os mozos e mozas. E logo, a realidade é que menos recursos, máis recortes, menos profesorado e a ensinanza empeorando. Ese é o gran problema que temos neste municipio. E logo, solución ninguna. Moito compromiso, pero a realidade é a que a degradación da educación pública en Galicia é máis que evidente. Sí. Dende o noso grupo sempre estivemos a disposición de pais, alumnos, docentes, centros, en resumo, da comunidade educativa para garantir un ensino público de calidade. Esa é a realidade. Eso quero recordar. Bueno, antes gustaríame, contestando ao último que acaba de dicir o señor Agís, nada, que na seguinte, xa non ten, que festa considera él que debemos eliminar? Que non lo diga, por favor, que non lo diga, porque estou, deseosa de saber cal considera él que debemos eliminar. A señora Caldas, diríalle que efectivamente feitos, como nos falamos con feitos, é que se incrementou a partida para o IES de Poio. Esos son feitos. E, polo tanto, o problema económico concreto solventouse. E isos son feitos. E tamén son feitos que continue o mesmo profesorado. Esa é a realidade. Despois o que, o que vostede quera dicir, está no seu dereito. Pero gustaríame recordar que o que dixo o director de Educación da OCDE, que Galicia ten que estar orgullosa, porque de cada estudiante de formación, unha formación moi sólida, está sendo moi exitosa, está conseguindo pechar con ela brechas sociais. Efectivamente, iso ten que facernos sentir orgullosos de todos e de todas, porque é un éxito de país. É froito do traballo de moitísimos profesionais, dos estudantes, da administración tamén, claro, naturalmente. Por iso, non ten sentido intentar embarrar o campo
porque Galicia é a comunidade autónoma que máis mellorou o seu nivel de estudos nos últimos 20 anos e a que fixo que máis familias poidan acceder a un ensino de calidade. Esa é a realidade. Temos algunhas das mellores ratios de España na maioría dos cursos e das mellores tasas de escolarización. O informe PISA, estou no turno de palabra, gracias, confirma que temos o sistema educativo máis equitativo, é dicir, o que dá máis oportunidades. É un dos que ofrece mellores resultados de España, pechando fendas sociais, insisto, e reducindo o abandono escolar. E seguimos dando pasos nese sentido. Dende hai anos, a educación infantil, como saben, é 100% gratuita de 0 a 3 anos. Calquera neno ou nena de Poio que comece na universidade terá a matrícula o 100% gratuita en todos os grados, como todos os estudantes de primeiro, todos os que aproben en Galicia. Somos a única comunidade autónoma que aplica isto. É un dos primeiros territorios do mundo onde isto é unha realidade, unha medida que beneficiará este mesmo mes de setembro, que va a empezar este domingo, a máis de 50.000 estudantes. Educación gratuita, dende que nacemos, ata o fin dos estudios profesionais ou universitarios. Esa é a realidade da educación en Galicia. Estamos a falar da FP, da educación en xeral. Non podemos esquecernos que dende o curso 24-25 a Escola de Canteiros de Poio é xa un centro integrado de formación profesional con 4 novas titulacións oficiais e 92 prazas de nova creación. Polo tanto, este é un debuxo da realidade do ensino en Poio e en Galicia. É todo perfecto? En absoluto. Claro que non. Hai que mellorar, sen dúbida, pero non podemos botar por terra o traballo de tantos e tantos educadores e debemos seguir avanzando correctamente polo bo camiño, un camiño que ademais apoiaron rotundamente os galegos e os veciños de Poio nas urnas, como saben. Entendo o sistema educativo como un instrumento para garantir o progreso, a xustiza social e a igualdade entre as persoas e non a confrontación partidista. Grazas. Ben, ten 2 minutos para pechar a... Sí, rapidamente. É que se foi tanto polas ramas na intervención, Rocío, que tiña algunhas cousas para contestar. Simplemente unha cousa, é dicir, eu non entro a valorar... Creo que non é unha falta de respeto dicir iso. Pero non fai falta a veces decir, é como si din, decir, eu creo que cada un utiliza os argumentos que mellor quere. Sí, pareceme moi ben, pero irse polas ramas non é faltar. É simplemente decir que non se centrou no punto do tema e falou un pouco de todo, pero non se centrou. Podemos ir atrás a intervención que tuvo vostede na outra moción, a ver canto falou da P9 e nadie dixo nada. Bueno, non pasa nada, tamén mo pode decir, eu lle contesto. Non pasa nada. Se podo. Non pasa nada. Ao fío do que estaba dicindo que se falaron de tantas cousas que é por centrar no concreto, porque estamos falando de Poio e concretamente no que sucede en Poio. Entón, se realmente a Xunta fai tantas cousas na comunidade educativa, por que non as fai en Poio? Que pasa? Que o resto sí, Poio non. Xa un pouco por centrar no argumentario. Pois que faga tamén en Poio. Todas esas maravillas que conte, que sucedan tamén en Poio. Senón que lle explique o profesorado todo o que levan sufrindo este curso e nos cursos pasados. Despois recurría a vostede e decía que festas eliminaría e que non se trata, digo porque se foi do tema e seguramente que non lle podrá replicar, pero yo vou a decir eu, non se trata solamente das festas, non se trata de eliminar festas, que ademais esa é unha pregunta que facíamos nós cando estábamos aí e vostedes estaban aquí. Se trata de xestionalas, fagan vostedes festas, pero non a conta de rebaixar os servizos. Atendan os servizos deste Concello facendo tamén as festas. O que non se pode deixar de atender os servizos é só facer festas. Trátase de equilibrar e xestionar, non de eliminar festas. Simplemente recalcar a importancia de agardo que todos o Partido Socialista sí que vai apoiar a moción, agardo tamén contar co apoio do Partido Popular, que deixen de falarnos dos compromisos que adquire a Xunta e que de verdad sexan feitos e nos poidan decir aquí que realmente van a financiar con máis cartos o ciclo, que non se vai a recortar profesorado e que, por fin, sexa unha realidade. E se é así, por suposto que o vamos a aplaudir, porque vai a ser bo para o alumnado de Poio e vai a ser bo para os veciños de Poio. Na mentres non pase, pois teremos que seguir vindo aquí pedindo, exixindo a Xunta o traballo que non fai. Moi ben. Sí, decía
me pediu, por favor, Sí, que veña. podolle contestar. Sí, claro. A ver, Rocío, o seu, non sei como decirlo, o seu jefe de filas, o facía referencia a que había moitísimas festas, tanto lle indignaba que chegou a ir a interviú a denunciar a cantidad de festas que había neste municipio, e vemos que agora se duplican, quero decir, eu non sei se son moitas ou poucas, pero antes eran moitísimas e agora é o doble, entón, bueno, hasta para ir ao interviú, que é como Playboy español, é dicir, unha revista de referencia. E logo, con respecto o que decía, é máis grave que nese contexto celestial da educación pública a situación de Pollo é moito máis grave. O sea, neste contexto de tanto éxito educativo, como teñen por aquí, por dúas perras, o tema de Pollo nestas condicións? Sí. Nada, simplemente por alusións, como di vostede, só darlle dous datos. Agora hai as mesmas festas, ou igual unha máis, pero con unha diferencia. Que antes unha festa solo, como esa que non fomos nos interviú, sino que o interviú veu a nós, esa festa costaba 600.000 euros, e hoxe en día este goberno non gasta en todas as festas ni 600.000 euros. Logo a diferencia é esa, que ahora hai festas, pero que costan nin a mitad do que lle costaban a vostedes. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia. Ben, votamos. Votos en contra. Abstención. E votos a favor. Nada. Pois pasamos a de control. Dase conta do estado de execución dos acordos procedentes e tamén dos decretos da alcaldía. Rogos e preguntas. Sí. Boas tardes a todos e todas. Unha pregunta para a concelleira delegada de Sanidade, Tamara. Quería saber o motivo polo cal este verán non se cubriron as baixas e as vacacións dos médicos e das médicas dos centros de Anafans, de Combarro e de Raxó. De Raxó si se cubriron, vale? Hubo unha médica durante todo o mes que ela estivo de vacacións, o cubriu outra doutora, e os de Anafans e Combarro se foron cubrindo cos outros médicos que xa ten o centro, prestaron asistencia a todos aqueles pacientes que o necesitaron. E Raxó, que é o centro que só ten un médico, si foi cuberto. Entón, me está dicindo que os facultativos se organizan entre eles para poder cubrir e, aínda así, hai falla de citas con un mes, polo menos, para poder ser atendidos. Non? Estoulle dicindo que foi cuberto o centro que só ten un doutor por outra, e os outros, todos os pacientes foron atendidos con Entonces non foron cubertas as prazas, se organizaron entre os médicos. Gracias. Raxó cuberta. Sí, eu quería facerlle unha pregunta á concelleira de Turismo. Cal foi o plan de seguridade este verán na Illa de Tambo? Sí. Pois, verá, o mesmo que existía. Entón, este Prorrogouse. verán non se permitiu acceso ás praias da Illa de Tambo. O sistema era o que existía. Non hai ningunha modificación en relación a Tambo. O decreto que regula as normas é o mesmo. A empresa de seguridade é a mesma. Non hai variacións. Non comprendo. Entón, por que accede a xente ás praias? Porque Non está con- vendo acceso ás praias. Está vendo xente que está accedendo ás praias de Tambo, cando aquí estamos
loitando todos xuntos pola protección desa illa. Estamos atopándonos con que a xente está accedendo ás praias sen ningún tipo de medida de control ni nada. Vamos a ver, sabe bueno, que o tema das praias é delicado. Como administración e aquí actuamos todos a unha cando nós estábamos aí, co tema de Tambo, todos a unha. O tema de prohibir o acceso ás praias é delicado, por decirlo así, dun xeito breve, reducido, é delicado, pero estaba prohibido con anterioridade e nós mantemos, insisto, os mesmos criterios que aprobamos cando estábamos aí, vale? Entón, cando en anos anteriores tamén se producían esas situacións que non desexamos que así se produzan para precisamente pola seguridade, por cuestións de seguridade. Ese é o motivo, como vostede sabe, polo que se proíbe o baño na illa. Non é outro. Outra cousa é a legalidade de prohibir. Ben. Igual era bo que lera o que di o Ministerio, a ver se nós temos competencia para prohibir e algo. E flaco favor, a mellor le fai facendo esta pregunta aquí pública, porque igual o que está facendo é un efecto chamado. Porque hai... No, é que decilo, a veces hai que decilo porque como todo está permitido, é dicir, isto se falou na última comisión e o poñían en valor algún dos colectivos e como ustedes preguntan con todas as intencións, pensan que nos van a deteriorar a nós como goberno, é dicir, isto está todo, xa todo o mundo sabe que non somos cada un de nós, pero hai unha lei e o Estado e en este país a día de hoxe non se pode prohibir o acceso á praia das persoas, vale? Logo, flaco favor fixeron hoxe con esta pregunta. Si pensaban en fastidiar o goberno, se equivocaron. O que están fastidiando é o respeto pola illa de Tambo. Non simplemente nos informan de que o preguntarlle ao membro de seguridade di este ano podes acceder á praia e nos, para informarnos, preguntamos a vostedes que son o goberno. Creo que estaba presente, se non me equivoco, Marga Caldas e foi un tema que se tratou na última comisión de seguimento e quitou algún membro desta problemática. A empresa mesma. Que a mellor na licitación sería bo, en vez de un vixante de seguridade, que fose un guarda rural para ter competencias aí, decir, pero non foi unha licitación que fixo este goberno, fixeron os seus compañeiros. Máis preguntas? Teño unha... Bueno, como podo facer exposición antes de facer a pregunta, non a iba a facer, pero aproveito para decir que, bueno, que madre mía, cando vostede estaba aquí, como preguntaba o que preguntaba bueno, e tamén a súa compañeira de fila, Rocío Cochón, é dicir, vostede ven aquí, agora parece que lle molesta que lle fagamos preguntas, creo que se fan preguntas con máximo respeto, vostede as contesta, lle pode gustar máis ou menos, bueno, contesta se quere, tamén pode contestalas por escrito. A nos nos decían que nos contestámoslas todas. Quero decir que vostede conteste si quere, se non quere, pero non veña pedindo algo que non facía, porque creo que aquí somos rigurosos, somos respetuosos a hora de facer as preguntas, algo que vostede non era cando estaba aquí, e que vostede xa non se acorda. Parece que non sei, parece que dende que é alcalde se esqueceu do que facía cando estaba aquí nas filas da oposición. Que igual se ten que ver algún pleno. E Rocío, vostede tamén, Lle preguntamos algunha vez polo acceso das playas de Tambo? A que non? Pero que vostede non preguntara ou non se preocupara por determinadas cousas non significa que non nos vayamos a preocupar nós. Vostede preguntaría polo que considera e nos preguntamos polo que consideramos tamén. Pero non pode convertir unha pregunta nunha amenaza. Está facendo o mesmo que no pleno pasado. Eu pensei que reflexionara, pero non. Sigue igual. Ao final lle sale a vena da oposición, a leva dentro. Entonces sale a vena e non o pode evitar. Bueno, o dito, vou a facer a pregunta, que ademais é unha pregunta que lle fago a vostede. Quería saber si se asinou algún convenio con Portos de Galiza, que o preguntei tamén o ano pasado, non tiven resposta, a ver se este ano teño máis sorte, con Portos de Galiza para explotación, para explotación e apertura do que foi o Porto de Combarro durante este verán. Se firmou vostede ou hai algún convenio ou vai a vir ou se pode informarme? Está firmado. Hai un convenio firmado? Sí.
E por que non pasou por ningún órgano? Está informado e está informado por Secretaría. E por Secretaría, por la Policía. E por que non? En principio non sería necesario, polo que digo, non? Pero está firmado. Nos pasamos de copia sin ningún tipo de problema. Home, Si nos pedimos acceso a eso. Sí, nos tamén queríamos unha copia, sí, porque, bueno, non sei, pero que non se pasará por pleno, home, non sei, pero a lo menos pasalo por un órgano, darlle conta a, bueno, pois a oposición, bueno, sorpréndeme, porque, dende logo, xa, bueno, de Porto xa é que xa tiña unha opinión, pero agora xa, seguramente que a miña opinión pode ser bastante peor, porque nós, cando tiñamos e xestionábamos o convenio, unha dos requisitos que nos pedían era que tiña que pasar polo pleno. Home, non sei, se que cambiou Portos ou é que, bueno, como Portos ten pois ese partidismo propio de Portos, que non llevo a decir o que penso, que creo que xa o dixen aquí moitas veces, o que pensaba de Portos de Galicia, e creo que me vai cambiando opinión, pero bueno. A súa pregunta foi, firmamos un convenio? Sí, claro, firmamos un convenio. Pois solicitaremos, bueno, mire, que quede constancia de que solicitamos copia do mesmo. Perfecto. Mais? Sí, a nosa pregunta é para a concelleira de Promoción Económica. Boa tarde. Ben, como sabemos e como, bueno, sabemos que vostede tamén debe saber, os fondos europeos son eses fondos que a Unión Europea puxo a disposición ou pon a disposición de todos os Estados membros para modernizarse, para fortalecer as súas economías, están tamén a disposición das entidades locais. No pasado mandato, eses fondos foron aproveitados para poñer en marcha e realizar moitos proxectos moi importantes para apoio, entre eles o paseo de Ramón Encinas de Raxó, a mellora de eficiencia enerxética con 1 millón de euros que serviu para renovar o alumeado público, a reforma do xinasio municipal, a reforma tamén desta casa do Concello, a ampliación da cuberta, a recuperación dos núcleos tradicionais como Xubiño, os fondos que se pediron para a antiga escola de Aren en Samieira e moitos outros. Sabemos tamén que o resto dos concellos da nosa contorna están a aproveitar a oportunidade que supoñen estes fondos europeos para modernizarse, para actualizarse e para poñerse á altura de Europa, que son para o que veñen todos estes millóns de euros de fondos, os Next Generation e outro tipo de fondos europeos que hai a disposición. Entón, a pregunta concreta que temos para vostede é, dende este mandato, dende xullo de 2023, cantas subvencións se pediron con cargo a estes fondos europeos e se nos pode detallar exactamente para que proxectos se teñen solicitados estes fondos. Gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Los proyectos que se han llevado a cabo creo que se han visto durante todo este año. Además, muchos de ellos creo que han salido a la luz en distintas notas de prensa. Lo que usted me está diciendo en mi área, que es la promoción económica, como el proyecto de Xubiño y cosas así, supongo que antes estarían dentro de su propia, o de la cartera que llevaba el señor Agis, que era promoción económica. Pero en mi caso, esos proyectos y todas esas obras y mejoras las llevan otras carteras y otros compañeros míos. Entonces yo le puedo decir al alcalde o al resto de compañeros que le hagan un listado de todos aquellos proyectos que se han llevado a cabo con respecto a las ayudas europeas y estarán a su disposición. Pero si usted me pregunta a mí sobre mi promoción económica, sobre el empleo, sobre todas aquellas acciones que tienen que ver con el empleo, yo le contesto. Pero con el arreglo, con la mejora de alcantarillados, con la mejora en las vías de comunicación, eso no corresponde a promoción económica, por lo menos a lo que a mí corresponde. Vale, no, por centrar solamente a pregunta, sí. Bueno, nestes días máis recentes na web municipal, que ademais
é unha web que vende renovarse, unha web que está feita e actualizada á medida do que é o goberno actual. Hai un apartado que é da súa área, a área que vostede é a responsable, a área de promoción económica, sí. e nese apartado, pois, a primeira da liña do que é o traballo da súa área, di que unha das súas funcións é tramitación de axudas e subvencións dos fondos das distintas administracións en coordinación cos departamentos municipais e as Claro, concellerías. es que a Entón, partir de aí me parte dirixo a de... vostede para que me informe de Claro, ya le he cales son dicho. as subvencións solicitadas. Claro, ya Esa le he foi a dicho miña pregunta. que- Cales se solicitaron desde a súa concellería en coordinación Como son coas muchas y outras? muchos los proyectos llevados a cabo y están de distinta cantas concejalía, e que me diga, pues, que me enumere cales son. pero sí, ya le he dicho me que le vamos pase a dar un listado. Muy bien. Claro, por supuesto, de todas aquellas proyectos y de todas aquellas inversiones que se han realizado con los distintos fondos europeos. No hay ningún problema a su disposición. ¿De acuerdo? Perfecto. Bueno, boa tarde a todas e a todos. E a miña pregunta é para o concelleiro de personal. Falaba o noso alcalde, non? De que vostedes son o goberno dos feitos. Eu quería saber por que feito os operarios no Concello non recibiron nin os EPIs nin a roupa de traballo de verán. Nada, está reclamada por distintos motivos e ainda non chegou. Esperemos que chegue a semana que ven. É o único que che podo decir. Está reclamada unha roupa que ten que ser para servicio de verán e que se vai usar no inverno logo. Enténdese que a roupa se pide no inverno para o verán, e no verán para o inverno. Eso é o funcionamento dunha administración competente. Eso é, denota... E sabes como se pedía roupa? Denota unha cara... Sabes como se pedía roupa antes? Sabes como se pedía roupa antes? Nunca pasou de ahora, sempre tuveron a roupa. Sabes como se pedía? Digo, como se pedía roupa antes? Pois se lle daba un vale iban a coller a roupa. Non teño máis que contestar. Pero co diñeiro que lle correspondía a cada un. Vostedes, é tremendo que vostedes exixan desde este Concello, exixan a calquer veciña que vaya exercer unha obra, que haya unha seguridade, que teñan unha seguridade nesa obra de equipación e que teñan os propios operarios sin esos EPIs. É lamentable, Tucho, de verdad que me parece lamentable. E que contestes de que non veu ainda a roupa porque houve problemas a roupa de verán, vamos, denota outra vez... Creo que quedou bastante claro do que pasaba antes e do que pasa agora. A falta de xestión. Nada máis que decir. O que está claro é que antes os operarios tiñan roupa e agora non teñen. E de feito, hai algúns operarios que se prestan roupa a outros, que é moi lamentable. Isto denota outra vez a xestión deste Concello. Sí, é o que queres decir, pero estás equivocado. Estás completamente equivocado, e o sabes. Pero bueno, ala ti. Sí, que preguntémoslle aos operarios e ás súas familias que pensan desto. Sin roupa. Bueno, cambiamos de tema. A seguinte pregunta, e non vou andar polas ramas, como decía aquí o alcalde, non? Vai para vostede, señor alcalde. Vostede nun debate televisivo vanagloriábase de conocer o Concello, de Enderraxó a Porto Santo, a, bueno, todo o sitio do Concello. Incluso se vanagloriaba de coñecer o nome do primer presidente do clube máis antigo deste Concello. Vale. Sí, conocía, lle preguntaba ao noso candidato. Sabe o que é triste? Que vostede a historia dese clube tena tirada no escombro, faltándolle o respeto a todas esas personas que desde 1979 que se fundou o clube puxeron o seu traballo a disposición dese clube. Vale? Personas vivas, unhas, outras mortas, moita xente traballando, e vostede despreciounas tirando a historia do clube ao escombro. Vostedes están executando unhas obras, vale, donde no baixo da grada do campo de fútbol, vale, donde estaba a sede do club, da Cultural de Pollo. Aí había trofeos, vale, que son a historia do club. Trofeos dos anos 80, 90, 2000. E todos esos trofeos saben onde están? Tirados no escombro. Quer velos? Quer ver a foto?
chovendo o sábado ali e todos tirados ali no medio do escombro. Parecelle bonito, vale, que a historia dun clube como ese, que é representativo de moitos veciños, vale, tirado aí. Hai que deixarse de festa, xestionar, eso é xestionar. E non costaba tanto meterlo no outro lado, pero non se enteran, ese é o problema, que non se enteran. Mellor contesto eu, porque a sede do Pollo, o estado en que estaba, como estaban esas zonas, puxose en conocimiento do Pollo, tiñan as chaves para recoller todo o material que quixeron recoller e o que estaba en mal estado e non tiña forma de usarse foi o que quedou ali. O demais foi recollido polos membros. Eses trofeos están ali tirados e non estaban en mal estado. Hai algúns, evidentemente, que son bellos, pero forman parte da historia do club, Tucho, non trates de tapalo. Están ali, temos fotos, vale, e pareceme lamentable, é que me parece de tan pouca sensibilidad, me parece de tan pouca sensibilidad non ser capaces de coller uns trofeos, metelos en calquer local e non ter trofeos do ano 80, 90. Señor alcalde, non se ría, que estálle faltando o respeto aos veciños, veciñas do Pollo que fundaron ese clube e que traballaron moito. Usted vanagloriábase de saber o nombre do presidente do primeiro. Sin embargo, vale, non sabe ni que facer con eso. Esa é a súa xestión. Dá pena, de verdade, dades pena. Ter eso aí tirado é que é sencillamente lamentable. Métese en calquer lado, de verdade, debíamos de caer a cara de vergonza. Que ainda me contestes isto, Tucho. Debíache de caer a cara de vergonza. Eses trofeos se meten nun lado. Evidentemente, nos anos 80 non son de ouro ni de plata. Son os trofeos que están aí, pero son a historia dun club. Vale, con ascensos, trofeos de ascensos, eu vin algúns dos que eu tuve nas miñas mans, pero como eu, xente que xa morreu, vale? E forman parte da historia dun club. Están ali tirados no escombro. Están as fotos. As vamos a poñer para que o vexa todo o mundo. E que digas que os que non quixeron. Non é o que nos quixeran, vale? Eses trofeos forman parte da historia do club. Se non as quere, que me gustaría saber, preguntarei a nova directiva que non queiran. Eso que teño que facer. Pero que non queira a nova directiva, vostedes, como entidade, deberían de guardar eso, porque son a historia dun clube, do clube máis antigo, do ano 1979. Non só Leria, señor alcalde, non só Leria é máis traballar, hai que intentar facer política de todo, pero non estás atacando a nós. Rematei. Sí, perfecto. Como vostede sempre fala do IDAS ou polo que lle contan, ou así sempre anda con esas conspiracións, explicámoslle. Nos, ese tema, tratamos coa directiva. E lle dixemos, mira, que hai todo isto aí e se gardaron máis incluso dos que pedían a directiva. É dicir, o que ten que... Ose, volvo a dicir, a nós non nos está faltando respeto con estas declaracións. A quen está faltando respeto é a nova directiva que con esforzo o que evitaron é que o Pollo desaparecera, porque vostede dá moitas palmadas no peito, pero se non chega a ser por estas persoas, o equipo desaparecía. E o que fixo o Concello de Deportes foi poñerse en contacto con eles, leválos ali, e valoraron o que querían facer con eso ou que non. O que máis? Incluso nos gardamos máis dos que eles entendían que non había que gardar. Logo, creo que se equivoca. Ángel, estás totalmente... Parece mentira que digas eso. No parece mentira, porque esa é a realidade. Unha persona que estuvo ligada... Esa é a realidade. Ángel, unha persona que estuvo ligada ao clube. Esta conversación... Como usted, que diga eso. E sigo porque de momento son socios. Eses trofeos son parte... Eu tamén. Claro, pois xa está. Son parte da historia. Pois xa está. Vale, e os tes tirados ali. No, está equivocado. Están tirados ali. Non te preocupes. Se pode poñer... Os verán todos os vecinos. Bueno, pois usted... E poden acercarse a seca. Se pode poñer en contacto coa directiva e explicarlo á directiva. E eles decidirán se actuaron ben, se actuaron mal, o que sea. Pero, repito, creo que xa que tuveron o valor de coller o equipo e que non desaparecera... Eso non ten nada que ver con eso. Bueno, pois, é dicir, a nos... Vostede como alcalde... A conversación foi clara con eles. Debería de ter un mínimo de sensibilidade e eses trofeos se colocan en calquera estantería, sobran espacios no recinto deportivo. Sabe o que non hai? O que non houve? Xestión. Eso que non hai nunca. Hai moita festa, pero pouca xestión. Sí, xestión é a vosa. Máis pregunta? Moi ben, remato pleno.